para eles e tamén para mí é difícil separar o que creíamos que facíamos do que hoxe creemos que fixemos, porque nalgún momento, nalgún sentido estamos inevitablemente condenados a facer por unha parte unha historia, pero por outra parte unha reescritura. Eu non estou seguro de saber moi ben explicar hoxe o que facía hai 30 anos. Sei explicar, pero non sei se é correcto no contexto no que se facía hai 30 ou 40 anos. Había un profesor da Universidade de Santiago de Arte, que era Serafín Moralejo, que infelizmente morreu hai pouco, que chamaba sempre a atención sobre o feito de que había que combatir a idea de que a historia era unha especie de liña do tempo na que todo se explicaba, o gótico viña detrás do románico e o estilo renacentista detrás do gótico e sucesivamente, e por tanto era todo claro. Ele sostiña que cada cousa tiña que explicarse en si mesma. Por iso valoraba moito, por exemplo, unha frase que non sei se pronunciou López Ferreiro, pero que ela usaba en certo modo, que era que López Ferreiro soubera pensar en idade media, no sentido de pensar en idade media desprovista de ningún tipo de consecuencia do de antes e xa neso do despois. Digo todo isto para entender que non é fácil, por menos para mí, saber por que fixemos o que fixemos, se é que ademais tuvo alguma importancia, que eso xa é outra cosa. Pero, en fin, dito todo isto, vou contar algunhas cousas contextuais e de áreas de familia no que se inscribe un traballo que ten que ver coa propiedade da terra. Básicamente xa están expostos por os que me precederon no uso da palabra. Eu creo que había un contexto político de esperanza no futuro e de militancia política máis ou menos explícita que levaba a unha confianza quasi misional nun futuro que estaba ao alcance de nós. Por tanto, tiñamos unha confianza implícita casi no mandato da Revolución Francesa, despois pasada pola Revolución Soviética, de que o futuro era construído, era pensado e era factible, e, por tanto, de algún modo tiñamos que contribuir a eso. Isto, historiográficamente, pois, creo que se tuvo moita plasmación nos estudos que, dunha forma ou outra, se chamaba de transición do feudalismo ao capitalismo. Foi unha obsesión historiográfica, pero tamén política, viña xa dos anos 40 dos estudos de Maurice Locke e outros debates que houve posteriormente, pero de algún modo eso formaba parte do vademecum dun científico social dos anos 60 e 70, por lo menos acercarse a isto. Isto significaba estudar a natureza do estado absolutista ou do antigo réxime ou do feudalismo e a transición cara a outra cousa. Me pregunto ás veces se non estábamos pensando, cando estudábamos isto, na transición cara á democracia. Eu non teño resposta. Non sei se consideramos en parte que o réxime baixo que vivíamos, o franquismo, era como unha especie de feudalismo corrido, o sea, desplazado no tempo, e que tiñamos unha especie de obriga de pilotar esa transición cara a outro mundo, outro val, que non sabíamos como que sería, pero que probablemente fose esa sociedade máis ou menos capitalista que se explicaba na idea de transición do feudalismo capitalista. Isto forma parte dun estado de opinión, podemos decir, pero creo que o máis importante sobre a nosa decisión de facer eso foron outros dous aspectos. Un que xa foi aquí moi mencionado, que é o aspecto regeneracionista. Creo que isto sigue sendo clave. Creo que se tuviéramos que salir con alguma conclusión desta xornada sería facer o mismo que quixo facer Costa con outras cousas, enterrar bajo 7 llaves el sepulcro de Cid. Nós teríamos que enterrar bajo 7 llaves el mandato de Costa. Isto podría ser como un titular xornalístico do que aquí creo que opinan facer. Non sei se estamos todos de acordo. Eu creo que hai que matar a Costa, pero matalo de morte morrida, é dicir, matalo efectivamente.
porque Costa sigue marcando o noso modo de entender a historia de España. Chámese rexionacionismo, neorrexionacionismo, chámese como se queira. Non só a través de Costa, senón a través de moitos dos seus implícitos sucesores, algúns ilustres e brillantísimos. Por exemplo, Vicens Vives, que influiu moito máis do que parece no modo de entendermos a historia da España contemporánea. E, de feito, a súa contraposición entre unha Cataluña brillante, industrial, poderosa, moderna, frente a unha España atrasada, tradicional, latifundista, que non era capaz de seguir as pautas marcadas por la Cataluña industrial, que están expresadas desde a historia económica, sobre todo en industriales e políticos, no ano 1959, no fondo sigue marcando. Eu digo de pasada, non? Ese libro acaba con unha mención de José Costa. Era Joaquín Costa, pero supoño que os duendes da imprenta que chamaron José Costa. E na reedición que acaba de facerse agora, co centenario de Vicens, sigue sendo José Costa. Claro, pasa inadvertido, pero resulta que se chama José Costa e que está ali. E é Joaquín Costa, evidente. Entonces, rexionacionismo, no sentido quizá máis banal da palabra, pero que tivo, pois eso, aquí se citou algúns textos da época da República, Carrión, por exemplo, Vicens, eu creo que pode ser, sin crero ele, colocado aquí. Hai moito peso, podemos decir, da ese mito da revolución non feita, da revolución fallida, da revolución de Mancata, todo aquel léxico que formou parte da nosa formación nos anos 70 e 80. É dicir, que non nos gustaba o que había e creemos que a explicación era historicista e que houbera un traballo mal feito dos liberais. Aquí estamos. Agora explicaba aos colegas. Estuvemos na praza de... agora chamada Maior, non? Na praza Maior, que agora parece bela, grande, todo eso, antes non existía. Era un convento das Agustinas Recoletas, que no ano 1840 os liberais de Lugo tuveron a valentía de botar abaixo e destruir para facer unha gran plaza, e para que se pudera ver con distancia e con perspectiva a casa daquela altura xa Marqués de San Martín de Umbreiro, que era o señor, naquela altura o señor de Ozores, Prado e Ozores e Prado, Prado e Ozores, ainda era. Bueno, quero decir que os liberais fixeron cousas que eran bastante valentes. Esa modificación é unha delas. Pero, hoxe, por influencia, eu creo que toda esa, digamos, tesis rexeneracionistas, que non só foron de Costa, sino de moitas outras, de casi todo o pensamento nacionalista español, desde fin do século XIX até a República, é trasladado logo ao exilio, é retornado a través de outras vías para a democracia, sigue estando presente. Isto creo que é unha cousa que ten, creo que é bastante importante.